Este luns e martes, arredor de 600 estudantes preuniversitarios de 9 centros educativos galegos participan na xornada Coñece o Campus de Ourense. Nela teñen a oportunidade de ao longo dunha mañá facer vida universitaria, coñecendo de primeira man os seus centros e instalacións e as titulacións que neles imparten. A actividade dá continuidade a outra similar celebrada a mediados de xaneiro, na que estiveron outros 900 alumnos e alumnas de bacharelato. Rapazas e rapaces percorreron ao longo da mañá os edificios universitarios, coñecendo dende as aulas e laboratorios ata museos que albergan, da man de membros dos equipos de canais e directivos, que foron explicándolles todo tipo de cuestións referidas ás súas titulacións, actividades e saídas profesionais. Igualmente, en diferentes laboratorios, os estudantes achegáronse ao traballo investigador que se realiza. A programación repetirase mañá martes. Entre as xornadas que se celebran esta semana e as de mediados de xaneiro, serán máis de 1.500 os preuniversitarios no que vai de ano que se achegaron a coñecer o campus.